O novo skatepark da Boa Vila ubicarase na entrada do campus universitario, conectando a cidade coa área deportiva da Xunqueira. O proxecto pretende a integración dos elementos deportivos con zonas verdes, paseos e arborado. Pensamos que esta é unha zona moi interesante, xa que está nunha área de outras dotacións deportivas, como pode ser Pasarón, toda a zona da Xunqueira, os institutos, etc. Ademais, é unha parcela bastante grande que permite unha integración coa vexetación, escapar dese concepto dos skateparks dos anos 90, que era un bloque de hormigón apartado marxinal nun polígono industrial. Terá unhas dimensións aproximadas de 40 por 20 metros, con espazos diferenciados de rampla e street, e estará habilitado para acoller competicións internacionais. Queríamos orientar cara un skatepark de deseño profesional, semiprofesional, que nos permita realizar competicións en Pontevedra, mas tamén non queremos, obviamente, e vai a ser, e de feito no que estamos traballando, en que sexa tamén apto e moi positivo para aquelas persoas que están iniciando a súa práctica de skate. Dende a Asociación de Skaters resaltaron a importancia deste tipo de instalacións para a formación dunha base para este deporte, que xa é olímpico. Eu penso que imos na boa dirección porque xa estaba a acontecer cando o skatepark provisional que xa temos ahora mesmo en Moiabao tivo unha acollida, eu diría que moi boa, estáse a ver xa que está dando resultados en xeracións máis xóvenes, que está aparecendo algo de novas xeracións, e que eu penso que isto é a boa dirección no sentido de que xa non estamos tan apartados, porque isto é unha realidade, é dicir, xa é unha disciplina que cada vez ten máis xente. O concelleiro de Xuventude non marca prazos para a construción e a apertura do skatepark, aínda que subliña que os pasos dados van na dirección correcta. A colaboración do Concello ca Asociación de Skaters comezou ca apertura do skatepark provisional de Moiabao. Agora traballan xuntos na definición das necesidades técnicas da nova instalación, que terá un custo de arredor dos 400.000 euros.